Ata o 19 de setembro será posible desfrutar de viaxes en veleiro pola Ría de Arousa, sairán do Porto Deportivo da Pobra os sábados e os domingos para realizar un percorrido moi vinculado á Ruta Xacobea. E a visita consiste en desfrutar da ría dunha forma diferente. Porque os patróns que levan a embarcación van facendo tamén como unha especie de visita guiada, poñendo en valor a paisaxe da ría, pero dende un punto de vista relacionado co Camiño de Santiago, porque esta trata de conmemorar a traslatio do corpo do apóstolo Santiago, que se supón que entrou pola Ría de Arousa ata Padrón. Entonces, entre outros moitos aspectos, faise fincapé, por exemplo, na existencia do único vía crucis marítimo que existe no mundo. Saese daqui ás 11, chegase a Vilagarcía aproximadamente sobre as 2 da tarde e ali dan un par de horas para comer entre as 2 da tarde e as 4. A comida é a conta de cada un. Despois, sobre as 4, reemprendese o viaxe de volta cara a Pobra e regrésase aproximadamente sobre as 6 da tarde. O prezo da viaxe é de 12 euros por adulto e 8 para nenos. É preciso reservar praza no Departamento de Turismo. A outra das propostas, subvencionada tamén pola Xunta no marco do programa O Teu Xacobeo, é o ciclo de visitas teatralizadas a cargo de Serafín Marcos, do que aínda quedan 2 citas. A próxima este sábado no Museo Valle Inclán ás 8:30 da tarde. Con respecto ás actividades que realizou teatralizadas de Serafín Marcos, teñen algo moi especial, que son todas diferentes. En cada actividade, en cada visita, pois se centra en distintos edificios e distintos espazos da nosa vila e pois o relaciona con anécdotas, con eventos que se deron ao longo da nosa historia, non? Son normalmente moi atractivos porque relacionan a parte histórica coa parte máis festiva, digamos, non? É unha teatralización dos eventos e este serían o penúltimo, queda solamente un máis. Foron recollidas 12 visitas dentro desta subvención. A intención do Concello é dar continuidade a estes programas en vindeiras edicións co fin de estender a oferta de ocio a toda a tempada baixa e darlle o impulso definitivo ao turismo náutico.